Os comerciantes e veciños contrarios á peonalización non se opoñen á humanización do casco urbano. Apoian que nas rúas de Galicia, Cristóbal Colón e Rosalía de Castro teñan preferencia os peóns, sempre e cando se permita a circulación rodada limitada a 20 ou 30 km por hora. Vamos a pedir ao alcalde que nos deixe pasar polas rúas peatonales a 20 por hora, e máis que nos deixe aparcar tamén, que poña máis aparcamientos. Eso é o principal, o que lle vamos a pedir. Esta foi a proposta que este mediodía lle trasladaron ao alcalde de Ribeira para tentar paliar as perdas que están a rexistrar os seus negocios dende que se restringirá o acceso de vehículos. Estes 3 meses que levamos xa notamos bastante, hai negocios que notaron bastante xa. Estamos falando dun 30% ou un 40%. O sea que a cousa non pinta nada ben. E se seguimos así, agora que as obras que van a empezar o lunes, creo que no Malecón vai a ser bastante peor. A espera de chegar posturas e obter unha resposta satisfactoria por parte da Administración, os afectados non descartan a toma de medidas de presión como o inicio de movilizacións. Esperemos que sí, pois se non teremos que empezar a mobilizar, non nos queda outra. Ou morrer ou mobilizarnos. Semella que non será necesario, posto que o alcalde comprometeuse a estudar estas demandas, así como a dar máis facilidades a residentes e comerciantes para regular a circulación mediante os lectores de matrículas que se incorporarán á futura ordenanza.